A Consellería de Sanidade organiza un curso sobre manipulación de alimentos dirixido a persoas con discapacidade no marco do programa Boas Prácticas Alimentarias e Prevención Activa da Obesidade, en o que participan unha vintena de persoas pertencentes á Asociación ADO de Ourense. Ademais das clases prácticas na aula municipal de cociña, os alumnos deste curso visitaron a Praza de Abastos, onde coñeceron os aspectos nutricionais dos alimentos, principalmente peixes e froitas, para aprender a distinguir os produtos frescos e de tempada, coñecementos que despois aplicaron na aula. O programa Boas Prácticas Alimentarias e Prevención Activa da Obesidade ofrece recomendacións e apoio á cidadanía sobre como facer que os seus estilos de vida sexan máis saudables, desenvolvendo distintas accións destinadas a fomentar a dieta saudable e a actividade física regular aos colectivos máis vulnerables a través dunha metodoloxía participativa e coa implicación de sectores profesionais relacionados coa saúde. Si voy también demasiado